Somos os alumnos de sexto e imos construir un xogo que consta dun circuito eléctrico. Os materiales que precisamos son unha caixa, un pegamento, 2 pilas, unhas tesoiras, 2 metros de cable e un mapa. E tamén encuadernadores, 2 clips metálicos, un portalámpadas, un punzón e celo. Empezamos xa? Como seguinte paso, o que hai que facer é pegar o mapa de relevo ou que teñades vos na tapa e ir mirando no voso mapa os puntos de interés. E aquí poñer os puntos de relevo. O que hai que facer é hacer un burago co punzón e despois meter os encuadernadores. Logo, coller un cacho de cable e unilo cos encuadernadores. É moi importante que non se toquen. Colocamos a bombilla no portalámpadas e logo colocámolo na tapa. Despois, hai que poñer 2 pilas que estén conectadas ao portalámpadas. E por último, colocaremos 2 cables que nos extremos teñan os clips. Agora vamos a por un pouco de cinta illante nos clips. Cos clips conectamos a parella correcta dos encuadernadores. E se é correcta, a lámpara prenderase. E xa está listo para xogar.